ver. Like. Nah, esta no. Esto es un super like, me cago. Esto es like. Esta no. Cuidado, mira. Joana, 85 anos, así noviña. Oficinista, vegana e gusta de que lle saquen as castañas do lume. Hostia, pois igual che queres sacar algo máis que as castañas. Falando de leite, ti alguna vez probaches o leite ecolóxico? Leite ecolóxico. Sí, leite ecolóxico, a mí así máis natural, que están as vacas así facendo libremente e tal, está moi guai, tengo que probar, Rollo sin pienso, sí. Sí, sin nada. Non sei, tío, eu que son de feiraco e de todas estas. Mira, pero polo gu, a mí tens que probar a leite ecolóxica de verdade, que isto, eu entendo de leite, de verdade, eu entendo de leite. É unha leite de verdade que é moi boa para o corpo, para as vitaminas, para os fitos. Ti a leite máis nada que a tiras, eu creo. Tamén, pero aparte de eso bebo. Bueno. De verdade, prova. Vale, mira, vamos a facer unha cousa. A ver. Vamos a facer unha cousa. A ver. Vamos a facer unha cousa. Traecho un recipiente cunha muestra que dá aí na calle. Traecho e próbalo. E se non che gusta non pasa nada, ti próbalo só e xa está. Bueno, podemos intentarlo, non? Tío, viches a miña mostra de análise de semen? Salud, porque ten uns fermentos con vitamina B, CH, que... Tío! Perdón. Que cojones é CH? É que sí. Carolina Herrera, tío.